Sabela, Eva, Damaris ou Isabel son só unha pequena mostra das numerosas mulleres que hai en Galicia as que se lles implantou o anticonceptivo permanente Sure, un sistema en teoría indoloro e de fácil instalación. Se vendía como un método indoloro, de fácil implantación, e non se informou nunca dos efectos secundarios. Implantábase en quirófano de xeito ambulatorio, sin ningún tipo de anestesia, e te podías incorporar a túa vida laboral pois no mesmo día. O fabricante foi Concetus e posteriormente foi comprado por a Casa Bayer. Pero ao cabo dos anos os resultados non foron os agardados. O dispositivo trouxo consigo numerosos efectos secundarios. Foi implantado polos Sergas dende o ano 2009 a unhas 1.300 mulleres. Foi aprobado despois dun estudio que dura entre 12 e 18 meses e que non cumpría os requisitos para un produto de por vida. O Esure é un pequeno espiral de metal e fibras, vai nas trompas de falopio e forma un tecido cicatrizal, con reacción a corpo estrano. Pois os síntomas son sempre inflamación, moita inflamación de barriga, caída de dentes, rompe a dentadura, moita caída de pelo, insomnio, moito dolor lumbar. O Ministerio de Sanidade no ano 2017 decidiu retiralo do sistema sanitario e o Sergas mesmo puxo en marcha un protocolo pioneiro en España para retirar este dispositivo a todas as mulleres afectadas, pero a día de hoxe aínda non se cumpre. Non se nos está facendo o protocolo como ten que ser. Encontrámonos con que imos para operar sin ter unhas probas de alerxia aos metais que temos que ter antes de entrar en quirófano. Despois fan a radiografía no propio quirófano na que non se nos informa se hai restos ou non hai restos, dannos a alta con restos cando saben que non pode ser así, que ten que ser libre. O que pretendemos é que en todos os hospitais de Galicia se consiga implantar o protocolo e quen ten que facelo é o Sergas, e quen ten a organización, quen ten a información e quen aprobou o protocolo. Entón, nós non queremos decirlle a ningún médico que ten que facer, pero sí queremos que pola seguridade da saúde das mulleres sí se siga o que é o protocolo. A situación está a levar á plataforma de afectadas constituída en Galicia no ano 2018 e da que forman parte ao redor dunhas 400 mulleres a explorar outras vías para que se solucione o seu problema, denunciando a súa situación a través da Valedora do Pobo ou mesmo recorrendo á xustiza ordinaria.